Nos nosos fogares xeramos aproximadamente 1 kilo de residuos por habitante cada día. E necesitamos desfacernos deles. Para unha correcta xestión dos nosos residuos, os concellos, que son os que teñen a competencia, despregaron contedores nos que depositar os máis habituais. Envases de vidro, papel e cartón, envases de plástico, latas e bricks, materia orgánica e resto. Ademais doutros específicos pro téxtil, aceite, lámpadas, pilas. Esta diferenciación realizouse porque cada un destes residuos ten un destino e un tratamento distinto que afecta ao prezo que pagamos pola súa xestión. Sogama encárgase de facilitar a recuperación dos envases lixeiros depositados no contedor amarelo, a materia orgánica introducida no marrón e os residuos non reciclables do contedor xenérico. A xestión dos envases do contedor amarelo non implica un custo para o concello, porque como pasa co papel e cartón ou o vidro, son asumidos por entidades como Ecoembes e Ecovidrio, que ademais achegan ingresos ás arcas municipais en función da cantidade de materiais recuperados. Por iso, ímonos centrar no contido da bolsa negra ou de resto e a bolsa marrón, cuxa xestión si supón un custo para o concello, aínda que con prezos diferentes. 83 euros tonelada pola bolsa negra cumprindo os requisitos e 51,40 euros tonelada pola bolsa marrón, 31,60 euros menos, é dicir, un 38% máis económico. A través dunha rede conformada por 4 plantas de biorresiduos, unha por provincia, e 13 plantas de transferencia específicas de apoio, Sogama transforma a materia orgánica depositada no contedor marrón en compost. Da bolsa negra, Sogama logra clasificar, con axuda de tecnoloxías de última xeración, ata 11 tipoloxías diferentes de materiais reciclables, que, con todo, deberían ser depositados polos cidadáns noutros contedores de recollida selectiva para garantir unha reciclaxe de alta calidade. Cos residuos que non se poden reciclar, Sogama produce enerxía eléctrica equivalente ao consumo do 12% dos fogares galegos. A composición tipo da bolsa negra que recibe Sogama nas súas instalacións está composta na súa meirande parte por biorresiduos, materia orgánica procedente de alimentos e restos vexetais que debería ir no contedor marrón. Os envases lixeiros, o papel e cartón e o vidro incrementan globalmente un 18% o custo de xestión cando se introducen no contedor xenérico. De depositarse correctamente, poderían supoñer un importante ingreso económico para os concellos. O mesmo sucede co téxtil, madeira e entullos, que achegan moito peso á bolsa negra e deberían xestionarse a través de outras vías diferentes a Sogama, como os contedores específicos ou os puntos limpos. De toda esta composición, únicamente os materiais non reciclables da bolsa negra e os compostables da marrón son os que deberían ser xestionados por Sogama, aínda que neste último caso há un custo final por tonelada un 38% inferior. Se a Sogama chegasen na bolsa negra únicamente os residuos non reciclables, os concellos poderían reducir o importe da factura que pagan pola xestión dos seus residuos nun 48%. É dicir, unha correcta selección dos residuos en orixe e un correcto depósito de cada tipoloxía nos contedores adecuados reduciría en gran medida a cantidade entregada a Sogama para o seu tratamento, á vez que xeraría importantes ingresos procedentes de entidades como Ecovidrio ou Ecoembes, supoñendo un gran aforro para as arcas locais e, en consecuencia, para o peto dos cidadáns. Sogama, por un futuro sostible.